¿Qué está diciendo? Que son, por un lado, vamos. Para aquí, ahora mismo. Entonces, fijaros, se está produciendo esta máquina dos 660 posibles, 660 kilovatios, está produciendo 300, es decir, está a media potencia. Para que as pás se movan, enfrentalas ao qué? Ao vento. Pois mira, isto é o que vai facer colocado ao vento. Xa está colocado ao vento, porque o catavento nos dá información. Ahora xa temos vento. Entonces, que ten que facer iso? Como podemos? Fuerza. Vale, vedes, non? Como vai? E por que vai para isto máis rápido? Que é iso? La multiplicadora. Mira a multiplicadora. Sube, a ver si está a multiplicadora. Uy, mira. Multiplicadora. Eso es lo mismo. ¿Dónde? Chicos, todo unha góndola. Datos desta góndola, pues é unha góndola que viene aquí, ¿verdad? Esa de afuera que vamos a ver, que vamos a hacer a ella. Vale, ¿dónde pensades que se colocará eso? Unha velocidade de vento que ten que ser superior a 10 km por hora, ¿vale? Si hai menos de 10 km por hora, pues que pensades, esto dará vueltas. Sí que da vueltas, pero despacio, muy despaciño. ¿Eso es más despaciño? Sí. Vamos un poquillo máis rápido, non? Sí. Vale, a veces se moven os muiños. A ver, chicos, a veces se moven. Joder. Se moven, pero non generan. Ten que ir máis rápido para generar. ¿De acuerdo? E se é moi doble, pasar un coche, se vai moi rápido, que vai pasar ao final. Para que non rompas, ¿sabes que facemos? Frenar. E como vamos frenando? Caspadas. Non sei se viches antes un que estaba aí medio frenado. Mira lo que fai. Así se colocan as máquinas. De esta manera, frenaría as máquinas. Van frenando pouco a pouco, hasta despois do último avión. Perfectamente o anemómetro. Do outro lado, non sei se queres mover unha cosiña, estaría a veleta. Vale, non sei se o vedes ben ou non. Vale, e eses dous aparatillos están unidos a un autómata que está na base, que despois vos lo enseño. Na base, me refiero a unha portiña que tengo o website. Entramos, se vos parece, virtualmente nesa máquina que temos aí. E aí vedes pitch control que é de maravilla, pero isto é o que antes decíades da vela do muiño antigo. Vale? Que é, podo recoller e podo poñer. Vale? E en este caso o que está facendo a máquina é, dependendo do vento que recolle o anemómetro, cada unha desas tres palas, inda que non o podades visualizar, porque son grados, como vedes aí, que son moi difíciles de ver físicamente, pero sí que vedes no ordenador que está cambiando dependendo do vento. Isto tamén pasado ao mar, vosotros sois de zona do mar, hoxe as hélices dos barcos tamén as hai de paso variable, é dicir, que van hacia diante dunha maneira, lle dan a volta ou inclinan cada un dos álabes e tiran, por exemplo, hacia atrás. Vale? O mismo ocurre cos mundos. Se vos fijades, además, me veis un poquinho hacia nós. Vale? É dicir, que está en tempo real, está
funcionando, non? Despois vedes a velocidade do rotor, é dicir, a velocidade das palas, que está máis ou menos en 25 revolucións por minuto. Cada unha desas palas anda en 2 toneladas, 2000 kilos aproximadamente. En este caso, as máis grandes de hoxe en día andan xa en 5, en 6, en 7 toneladas e de aí para arriba. Como vedes, está girando máis ou menos a 30 revolucións por minuto e o generador dentro está unhas 1500. Aí pasa algo raro, non? Non? É dicir, as palas que estades vendo dan 30 revolucións por minuto, sin embargo, o motor, o generador que genera electricidade está a 1500.